Estes son os dous únicos operarios cos que conta o Concello de Illa de Arousa para facerlle fronte á chegada dos peles ás praias insulares. Están a traballar no Carreirón, ata onde se achegou esta mañá o candidato do Partido Socialista á presidencia da Xunta. Xosé Ramón Gómez Besteiro lamentou a xestión que está a facer o goberno galego do que cualificou como crime medioambiental catastrófico. Carga contra Alfonso Rueda por estar desaparecido. Fai un mes que se convocaron as eleccións, o presidente da Xunta convocou eleccións, se foi de vacacións e ocultou o que estaba acontecendo no noso litoral, no noso país. Un mes onde non se preocupou da xente do mar, que, por certo, leva un ano ben complicado, por certo, non se preocupou das consecuencias que pode ter para o noso peixe, para o noso marisco, as consecuencias evidentes que se poden producir, oculta información, en definitiva, un mes sin pisar ni unha sola playa do noso litoral. Besteiro matiza que non culpa a Xunta do ocorrido, pero si de inacción ao mirar para outro lado e tamén de mentir. Do que si acuso directamente a presidente da Xunta e a Xunta de Galicia é da ausencia, de incompetencia e de mentir aos galegos. E creo que nos merecemos un goberno que nos diga a verdad, un goberno que non nos minta. E antes de que se anunciase a medida, o socialista lamentaba que Alfonso Rueda se resistise a decretar o nivel 2 de emerxencia que permitirá a colaboración do Estado. Pedimos o aporte, a aplicación do nivel 2 e, sobre todo, que entre tamén o apoio do Estado. Sin ese nivel 2 non se pode producir. Por certo, neste día hoxe, no 9 de xaneiro, 2 días despois de aparecer os primeiros vestigios nas playas de Asturias, xa se vai a decretar o nivel 2. A que espera Rueda e a Xunta de Galicia para facelo? Pola súa banda, o alcalde da illa lamentou a falta de recursos da Xunta para facerlle fronte á chegada dos pellets. Demanda máis medios, recoñecendo que o seu concello conta con só estes dous operarios para peneirar as praias do Parque Natural do Carreirón, a única zona polo de agora a que chegaron estas pequenas bolas de plástico.